xa está, é o primeiro, sí. Comentar que descubrimos hai ben pouquiño, descubrimos e apaixonámonos dun podcast sobre memoria histórica absolutamente maravilloso, cheo de documentación, de profesionalidade e non dubidamos en traer a Nuria López para que nos fale da ferida aberta no 36, que sen dúbida pode ser unha ferramenta de traballo na aula ben interesante, se cadra non para o conxunto do podcast, que son longos, pero sí para anaquiños. Pero o que está facendo Nuria agora de deixar testemunhos, de deixar voces gravadas, é algo que que agradecemos agora, pero que sobre todo imos agradecer no futuro cando esas persoas non estean con nos. Pero ese documento xa quedou. Moitas grazas á Deputación, grazas Eva polo convite, por facerlle un oco á ferida aberta no 36 nestas xornadas de Fai Memoria. É un proxecto que estrei hai 16 meses aproximadamente, levou 32 capítulos e case 200 entrevistas, perdón os que ainda non vos chamei, pero iredes pasando todos, non vos preocupedes. Eu recorro especificamente a historiadores, historiadoras, investigadores, asociacións memorialistas e testemunhas e familiares. Para min é a fortaleza deste traballo. Intento percorrer Galicia a procura de historias, percorro lugares, busco lugares de represión, pero tamén de resistencia antifascista, protagonizadas por cidadáns anónimos, pero tamén por personaxes que foron moi relevantes na nosa vida política, social, cultural, as que todos e todas coñecemos, non? E que igual sempre se intentou dar ese aspecto cultural de algúns persoeiros que ao final foron moi relevantes na construción de Galicia, non? Historias que eu confecciono a partir de fontes orais, non? Como acaban de comentar os compañeiros, para mí son fundamentais. As fontes orais, pero tamén un pouco por deformación profesional, textos xornalísticos, poéticos, publicados en plena guerra, en xornais, en revistas de esquerdas, ou a través das cartas que comentaban eles, non? Cartas de condenados a morte, horas antes das execucións. Gústame moito establecer ese diálogo entre a literatura e tamén a historia para ir contando e achegando estes testemunhos, porque os creadores, aparte de ser perseguidos, tamén eles quixeron narrar en tempo real, ademais, o que estaba acontecendo aquí en Galicia. Así que vou vos ir poñendo algunhas das historias que podedes escoitar nas miñas redes sociais e tamén nas plataformas de audio onde divulgo o podcast. Bueno, a ver o que nos dá tempo, non? Eu, desde logo, o primeiro son as fontes, temos que ir ás fontes, e eu que utilizo nomes e voces, non, para intentar poñer primeiro cifras, non, a esas cifras espeluznantes de 4.700 persoas asasinadas en Galicia, solo entre os 36 e o 39, 2 de cada 3 morreron paseados, xunto aos asasinados hai case 9.000 procesados, 2.000 exiliados, 200 deportados a campos de concentración e campos de traballo franceses, 100 galegos que morreron nos campos nazis, non? Os perfis das víctimas son, sobre todo, persoas obreiros, artesáns, persoas de clases medias, e eran persoas moi novas, entre 19, 30, entre 30 e 45 anos, non? A maior parte das víctimas foron no ano 36. Pensade que en apenas 5 meses foron asasinadas máis de 2.200 persoas en Galicia. Se facemos unha media, que non deberíamos, pero eran unhas 13 o día, Cando un día decidín pararme a confeccionar un almanaque da represión, únicamente sinalando que son alcaldes, gobernadores civís, persoas relevantes do que é a nosa literatura, o mundo do xornalismo, o mundo da plástica, son espeluznantes. E uns dos testemunhos que encontramos foron a familia de Bóveda. Me toman algo amigablemente, dinlle, bueno, para comprobar que todo está ben, e deixanon marchar. Na cárcere o levaban de un lado a outro e o que pretendían era que el saíra, libera e poderlle dar por la espalda. Fora alguén avisarlle, alguén do partido, sen decir nomes, pero que foran avisar a Casa do Oliva a decirlle fuxe, porque nos acabamos de enterar por outro militar e tal que nada, que o que van é a chimpar. Ela xa tiña a mitad do embrazo, pedironlle que non fora. E o que sí, que di que sentiu os tiros a caíra.
A Bóveda mataron o 17 de agosto do 36, 3 días antes pasearon en palas a Díaz Valiño. Cheo de vitalidade, de actividade, de ganas de sacar, de comerse o mundo. De repente, pois se lle ven o que lle ven, ten que agacharse aquí na Coruña, na casa dos tíos. Foi unha experiencia brutal. Díaz Valiño estivo preso na Falcona xunto ao alcalde de Santiago e editor Ángel Casal, que retratou tamén os seus compañeiros de cela. O seu corpo apareceu nunha cuneta en Cachimbas. Porque acreditaban na justiza e se non había nada de culpalo, pois a vida non corría perigo. Entón, el non quiso esconderse nin quiso que o levasen para outro sitio a agacharse nin nada. Non tiña medo de que fosen buscados. Son na provincia da Coruña 2.294 alcaldes e concelleiros da Fronte Popular saídos das eleccións foron asasinados 266, o sea, 2 de cada 10, e así por toda Galicia. Non este é o mapa que nos deixa a represión do 36 en Galicia, o pintor Francisco Miguel, Darío Álvarez Limeses, o dirixente galeguista Víctor Casas, Manuel Lustres Rivas, o doutor Manuel Calvelo. Moitos, antes de morrer, escribían cartas aos seus familiares e amigos, como Díaz Valiño, como Alexandre Bóveda, que seguro que coñecedes, son misivas a modo de despedida, tamén como a de Xoán Carballeira, a súa moza Lola, pero cartas tamén coas que pretendían deixar testemunha do masacre cometido en Galicia, como a de Víctor Casas, os seus compañeiros, ou como as que lle escribe Julio Silva, a súa muller, coa que acababa de ter un pequeno, non? Ou as de Roberto Blanco Torres, non? Pero xunto á memoria escrita hai unha memoria valiosísima, a memoria oral das testemuñas que aínda hoxe lembran con claridade o sucedido. Tengo recuerdos de mi padre y de mi madre en la cárcel en Santiago de Compostela, yo visitándolos, ¿no? Fueron muy claros, nos explicaron lo que pasaba, que habían sido condenados a muerte, que mi madre fue indultada el día antes del asesinato de mi padre, y hubo total claridad, porque además tenían que recomendarnos que no habláramos con nadie de nada. Meu tío no campo da rata, o fusilaron. Miña tía non paraba preguntar polo marido. E colleu a miña tía, sacaron da cárcel, levaron ao cementerio, sobre as 12 xa da noite. Abriu unha porta, meteron adentro cunha silla, diante dunha sepultura, fecharon a porta, a cando marcharon, e quedas, vele a su marido, e lo tiene. A miña nai prenderon no 37. Despois de que miña nai soltaron as meses presa, desterraron a pasar a terra hasta que terminou a guerra. Meus tíos foron fusilados, foron os primeiros, o 10 de agosto, o día 10 de agosto. Eu teño o recordo de que prenderon a papá e levaron ao castillo de San Felipe. E cando estaban todos no paredón a matalos, chegou ese sargento e dixo: os dous que encontrei eu que den un paso adiante. Era meu pai e o compañeiro que andaba del escapado. E sacounos dali. E librouse. Lo cogieron, lo metieron en la cárcel y nadie nos contaba que era duro, pues porque él decía que no se quería morir y que no se quería morir y que no se quería morir. Y lo fusilaron en el 37, tenía 19 años. Resulta que unha vez fixeron entrar de noite. Entonces, mamá foi a que despertou, porque sentiu un golpe e xa rápido un grito, pero grande. E despois sentiu a correr, era que querían entrar. Así que pensamos todos que viñan buscar a papá. Pero xa non dormía na casa. A medida que avanzaba a guerra foronse abrindo en Galicia prisións e campos de concentración franquista, tedes aí todos eses no mapa, seguro que os coñecedes algúns, estaban moi masificados, non? Como os da colonia de San Simón ou de Campos Ancos ou o de Oia ou tamén o da Lavacolla, non? Onde os sometían os presos a traballos forzados. Tamén había moitas prisións por toda Galicia e nelas pois as condicións eran durísimas e especialmente das daqueles que estaban dentro dos campos. Foi dúas veces na camioneta
para fora da illa, entendes? E dúas veces veio de volta, porque dixeron, non caben máis, cierren. E os que non cabían bien de volta a la illa. Mi madre recuerda la imagen de cuando se fue con su madre y su hermana pequeña a la estación y vio pues un hombre que no conocía de nada, ¿no? Con un aspecto, puedes imaginarte, demacrado, ¿no? Y su madre que le decía, es papá, y ella escondida detrás de su madre porque no reconoció a su padre. Dormían en aquel barracón con pulgas y unos encima de otros. No tenían donde hacer sus necesidades, que no sabe Dios qué era. Estaban así delgaditos. Recuerdo muy bien uno que venía con una manta, puesta así. Era así un color marrón, y tenía unas listas un poco más claras. Mira, ¿quién me cambia esta camisa? Que la cambia por una. Y había quien se la compraba por una molla de pan. Moitos dos que ali estiveron encerrados deixaron pegadas nos muros, como en Camposancos, tamén como en Oia. Tamén moitos creadores nosos estiveron entre reixas, tedes aí algúns nomes. Por exemplo, Celso Emilio Fútbol. Seguramente pode ser o viño, a amargura que podía ter o que fora, pois dedicouse a dar berros viva a Rusia, foi denunciado e foi detido. O capitán militar de Ourense había dictado que o fusilaran na plaza. O caso é que o pai estuvo no almacén, pero convertido por motivos de necesidade en calabozo. Estuvo ali 3 días e 3 noites. Pero tamén debuxantes e pintores acabaron en prisión e algúns deixaron pegada o seu paso pola cadea a través de debuxos e retratos de presos, non? Como podedes ver, ou no que contaban tamén como era a vida dentro da cadea. Pero, ademais, no exterior, outros conseguiron librarse das gadoupas dos fascistas e empezaron a organizarse, constituíndose en grupos guerrilleiros. Este Kiko, o último guerrillero antifranquista. Como yo, toda mi juventud, la pasé en apoyo a los grupos armados, a la guerrilla. Fueron a buscarme a una casa donde yo estaba parado y me avisaron inmediatamente que venían a por mí. Entonces, en la casa había 2 puertas, me escapé por la de otra puerta que no conocían. Y bueno, pues como yo tenía contacto con la guerrilla, pues me incorporé en la guerrilla. Por el día parábamos en las casas y viajábamos por la noche. Nuestros viajes no eran solamente por cambiar de casa o de lugar, era por tener el contacto permanente con miles de personas que nos apoyaban. Y era necesario mantener una organización en movimiento. Moitos tomaron o camiño do exilio, acabaron cruzando a Francia e moitos acabaron deportados en campos de internamento e de aí algúns foron destinados a campos nazis. 100 deles faleceron. Aí tedes algúns dos nosos autores recluídos en campos de internamento franceses que denunciaron tamén as condicións de vida que despois coñecimos a través dos familiares. Era coñecida como a canteira da morte do inferno. Aí milagrosamente aguanta con vida 11 meses. Camaltón estuvieron una temporada y después los llevaron a Gusen, que era un campo de concentración, de exterminio por trabajos forzosos. Era una cantera, realmente era una cantera. Y él vivió 1 año y se murió. Era un futbolista, jugaba fútbol. Ali tiñan os equipos, chegou un momento que o ficharon e tal, el e 2 compañeros máis lles dixeron que sí, que xogaban, pero con a condición de que os puxeran na cociña. Os presos de noite no inverno sacaban ás 3 da mañá, ás 5 da mañá desnudos. Había xente que non aguantaban, e houve unha serie deles que se botaron todas alambradas porque non aguantaban. Os que sobreviviron acabaron tomando o camiño do exilio, tedes aí algúns nomes de algúns dos nosos creadores e creadoras que acabaron por todo o planeta, non? Moitos deles acabaron na Argentina, como é o caso de Castelao. Recibidos, bueno, pues como estrelas, non?
do Firmamento, porque ele era unha persoa xa que tiña, evidentemente, era para o pobo galego emigrado e exiliado. Castelao era o seu deputado, era o máximo representante desa Galiza democrática que acababa de refrendar o estatuto. Pero non só políticos e sindicalistas ou xornalistas e escritores e pintores foron perseguidos polos fascistas, tamén os mestres e as mestras, non? A represión foi brutal, tedes aí os nomes dos 100 mestres e mestras que foron asasinados polos fascistas, entre eles 2 mulleres, unha delas María Vázquez Suárez. Aprenderon e levaron para a cárcel de Pontevedra. Pasearon, asesinaron a esta muller que, pues profesora, que era unha muller impresionante. Ser un escargo con ela impresionante, non? Botando tamén a pai da zona de Miño, que era onde estaba vivindo, e sabeu desterrado, vamos, co tempo suficiente de marchar. María Vázquez, Mercedes Romero Abella, Amadeo López Bello, Jacinto Santiago, seguro que vos sonan os nombres, non? Arximino Rico Trabada, son algúns dos mestres asasinados. Tamén houbo moitas que acabaron en prisión, como Josefa García Segreto, Enriqueta Otero, que foron ademais mulleres moi comprometidas, como ben sabedes, non? Estes son as cifras dos docentes procesados, sancionados e separados do servizo. Hai tamén nomes coñecidos, non? Como Otero Pedrallo, Antón Fraguas, Ben Chosei ou incluso Alonso Montero, que contaba sempre, non? Que o desterraron a última hora aí a Montilla, a Córdoba. As mulleres, desde logo, estiveron no centro da represión, falaba das mestras, pero houve moitas outras mulleres perseguidas polos fascistas. Aí están esas 351 represaliadas que están nas cifras oficiais e as 80 asasinadas, pero hai moitas máis, moitas perseguidas pola súa militancia política, como Amada García. Conocer a un médico que estaba de soldado, que identificou a defunción do Soto de Matar, non? E tuve o privilexio de conocer ao soldado que estaba de retén. Non participou no pelotón porque había un niño tocou, que se desmayou cando foron os disparos. E a versión coincidente. Bueno, podedes escoitar no podcast todas estas historias da Consuelo Alonso González, a comunista, María Gómez González, alcaldesa da Cañiza, a primeira muller galega en chegar á alcaldía da Segunda República, que tamén foi represaliada, a concelleira de Boiro, Bríxida Muñiz, ou Urania Mella, da Unión de Mulleres Antifascistas de Vigo, Juana Capdevielle, a muller do gobernador civil da Coruña, que foi brutalmente asasinada, ou María del Valle Lozano, que despois de matarlle a un fillo, pois pasearon e despois outro fillo tamén que o obrigaron a unirse ao exército sublevado, tamén o mataron xusto o día que rematou a guerra, non? Ou logo están as guerrilleiras como Carmen Rodríguez Nogueira. Creo que non me vai dar tempo a poñervos as súas voces, pero podedes escoitalas todas no podcast, non? Tamén quixen tocar algúns dos temas que comentabades, como por exemplo os testemunhos do Padroado de Protección á Muller, non? Meses atrás yo había denunciado que él abusaba de mí y lo tuvo en cuenta después. Lo único que sentías es miedo porque no sabes lo que va a pasar. El hecho de que me dijera que tenía un bebé dentro y claro, yo pensaba, ¿cómo te va a salir esto de ahí? Yo todavía pensaba que todos los niños nacían con cesárea, imagínate. Me metieron en una celda de castigo que era un cuartucho donde no podías ponerte ni tumbada ni de pie, donde no había luz ni eléctrica ni de la calle, y donde no sabías si era de día o de noche, ni sabías si te ibas a morir allí. A represión continuou hasta o final e os episodios, un dos máis destacados, as revoltas do 72 de Ferrol de Vigo. De moitos traballadores que pasaron por encima de min, porque era imposible hacerlo. Foi unha masacre. Na Plaza de España había o Sanatorio del Carmen e el de San Javier, claro, estaba o ambulatorio. Entonces xa fomos aos médicos a ver a realidade para que atenderan os feridos, porque había mogollón de feridos. E os últimos asesinados do franquismo, incluídos non solamente os fusilados, senón tamén muchos reboiras. Vi todos los disparates que hicieron, una cosa tremenda. Y no se han juzgado a esa gente que lo torturó todavía. De hecho, falta eso. Y mi padre le dijo a mi hermano que si supiese que él era culpable, que se sentiría más
más confortado, por así decirlo, porque sabía que se estaba haciendo justicia. Y mi hermano le dijo, papá, siento no poderte darte ese consuelo, pero es que yo no lo hice. Yo no me siento totalmente preparada, pero sí agradecida. Bueno, son execucións que algúns militantes galegos seguiron desde Portugal, non? Onde se refuxiaran tras a Revolución dos Cravos. É o caso, por exemplo, da catedrática de Comunicación Audiovisual Margarita Ledo, coa que falamos no último capítulo do podcast, que podedes escoitar, un capítulo no que analizamos a represión sufrida na Raya e o impacto que tamén tivo en Galicia a represión dos cravos, que ademais hoxe cumpre 52 anos e que vamos a ir a celebrar agora mismiño. Solamente unha última reflexión, que 90 anos despois do golpe creo que é momento de desenterrar silencios, curar feridas, contribuir entre todos a reconstruir ese relato que se nos presentou manipulado, non? Os historiadores e investigadores levan décadas facendo, tamén as asociacións memorialistas, e penso que tamén desde o xornalismo deberíamos abrir un pouco as mentes e darlles espazo máis aló das homenaxes puntuais, non? E facer tamén un pouquiño de pedagogía. E se vos tamén desde as aulas podedes divulgar todos estes testemunhos, bárbaro, porque a cousa pinta bastante mal. E nada máis, moitas grazas.